veciñas e veciñas deste Concello de Poio, un ano máis atopámonos ás portas do Nadal e o inicio das festas do Nadal, e estas son as festas para compartir, para estar cos amigos, para estar coa familia. Quizás poidamos pasar con toda seguridade un pouco mellor que o ano pasado. Recordade que o ano pasado estábamos nunha situación moi complicada. Creo que por sorte e tamén pola responsabilidade de todas nós e tamén evidentemente o esforzo que se fixo en todos os sectores, tanto sanitarios como sociales e empresariales deste territorio do Soque Galiza, pois podemos conseguir isto telo un pouco máis aplacado. De calquer maneira, eu pediría prudencia, prudencia e procurar evidentemente estar en familia, pero estar coa máxima responsabilidade posible. Disfrutar das festas, disfrutar do noso entorno. Temos un territorio, temos un concello onde podemos quedarnos en Poio para poder tamén disfrutar destas festas coa familia e cos amigos. E, polo tanto, un ano máis vos pido, repito de novo, prudencia, responsabilidade, disfrutar das festas, pero, ante todo, quedarvos en Poio e disfrutar do vosso concello, do vosso entorno, do vosso comercio, da vosa restauración, de vosos restaurantes que temos abondo en esta nosa zona, e disfrutar sobre todo da familia e dos amigos, porque son unhas festas para disfrutar coa familia e cos amigos. Deseo-vos o mellor para todos e que teñades unhas felices Navidades e un próspero e ventureiro ano novo.